20 kilos de xapónica, 1,5 de fina e 4 de berberecho. Cantidades irrisorias para unha xornada de apertura de campaña nas súas concesións. Estes días apenas 10 embarcacións están a sair a traballar, cando en anos bos eran sobre 150. Están sobre 10 embarcacións traballando a día de hoxe, realmente cando se abría a campaña éramos sobre 150, 160 embarcacións, máis ou menos. E cada embarcación tiña unha ou dúas personas. Era moita xente do pueblo que vivía do marisqueo aquí no verán, iso daballe vida ao pueblo e daballe vida ao sector. A situación é, segundo el, catastrófica. Xa vimos dicindo os últimos anos que se vía a caída libre que estábamos tendo, e estes dous últimos anos estáse verificando que a caída é completamente libre sen paracaídas xa. Este ano, eu xa dixen fai uns meses que o verán iba a marcar a supervivencia do marisqueo a flote, e estáse vendo que o desastre é total. Vemos que non hai produto na ría, a riada xa foi fai un ano, non se ve moito recurso no mar, tamaño comercial, nin se ve incluso de soves, si se ve de berberecho, pero non se ve de ameixa, de ningún tipo. Estamos vendo que o futuro do sector está en peligro, pero mayúsculos. O patrón maior rianxeiro xa solicitou unha reunión co resto de patróns maiores da ría para tratar de analizar unha vez máis esta situación e tratar de buscarlle unha solución definitiva a esta merma da productividade da ría. Xa mandei unha convocatoria aos patróns porque aquí eu penso que acabaronse o bo falar e acabouse todo, o petamos en riba da mesa, ao final estamos vendo que van ser 2 días que nos quedan como sector, isto vai desaparecer por completo todo. A moita xente pareceralle que somos moi alarmistas e somos tal, pero de alarmistas nada, iso vaise levar a cabo o tema que o sector morre por completo e as cofradías van desaparecer. E a Consellería estáse promovendo o tema de estudios, pero que a corto plazo estamos vendo que non están facendo nada, e o que vai conlevar a desaparición dun sector tan importante, e esta Consellería vai ser recordada por botar á quiebra un sector tan importante nos pueblos mariñeiros. Ante esta situación, as expectativas de aguantar a campaña ata o verán antóllanse complicadas. Se non é sostenible, que a maioría dos mariñeiros van buscar outro traballo por terra. A idea é intentar aguantar hasta o final, porque quen quere seguir traballando, darlle a opción de seguir traballando, incluso aos terrenos tamén lle ben que se traballen. Nós, pola nosa parte, pola cofradía, vaise labrar, vamos a intentar labrar os terrenos para que os terrenos poidan intentar recuperar, se hai algún desove que poida agarrar, pero bueno, non é o mismo facer un labrado que a xente o traballe, é moi diferente.